11:48 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois sí, novas e tan novas, porque estas elevadas temperaturas que estamos tendo están facendo que se adiante en moitas zonas esa recollida da pataca. A calidade que terá o produto e a cantidade aínda é unha incógnita. Menos patacas e máis pequenas. A raíña das hortalizas apenas medrou por culpa da seca e o sol de xustiza das últimas semanas fixo que os produtores tivesen que adiantar a colleita e que cando levantan a terra dos seus cultivos levan unha decepción. Comprobámolo hai uns días en Lalín. Eu creo que lle choveu moito ao principio, asolegounos un pouco, afogaron un pouquiño e agora veo esta seca tan forte, tan prolongada e non nos deixa medrar. É a enésima dor de cabeza para os agricultores. Non está sendo un ano doado. Xa en primavera, as chuvias constantes atrasaron a sementeira na Limia. As fortes chuvias que teñen chovido teñen algo máis atrasada a cousa. Aínda por riba, o modelo de negocio está cambiando. Os consumidores urbanos cada vez compran menos pataca fresca. Moita xente que o que intenta é aforrar tempo, coller cousas prefabricadas e non molestarse en coller a pataca, pelala, picala e tal. Non todos son malas novas, por fortuna. A pataca galega segue presumindo de calidade e este ano apenas houbo pragas nos cultivos. Na campaña do ano pasado, os prezos pagados aos agricultores subiron, pero este ano a colleita aínda acaba de comezar e agocha moitas incertezas baixo a terra. 11:50, bueno, pois imos averiguar, imos a saber, estamos aí en directo co Miguel Bandallo, nun punto onde xa están recollendo. Miguel, aí cales son as sensacións? Como ves? Pois, Rocío, que mellor que un experto para contarnos as sensacións. Estou con Miguel. Que tal todo, Miguel? Como que estades xa recollendo pataca? Estamos empezando a recoller a pataca da primeira cosecha que se fixo. Esta foi plantada a finales de xaneiro. Estamos recollendo. A primeira está salindo bastante ben. Non lle está afectando, digamos, as temperaturas como lle afectou as de que se plantaron tarde. Bueno, como se pode ver, hai algo de todo. Tamaño grande, tamaño mediano. Pouco máis. Como afectaron este ano as condicións climatolóxicas á recolleita da pataca? Bueno, as de tarde sí que lle afectou bastante porque nós aquí na nosa zona, na zona de Bergantiños, e creo que na maior parte de Galicia, a pataca é de secano. Entonces este ano temos moitas fincas que non viron gota de agua desde que se plantaron hasta que se van recoller. E a que está vindo agora esta agua que empezou a chover hoxe, que xa é ben tarde de todo. Necesitábamos esa agua quizás que un mes antes, entonces ao mellor sí que imos aí tememos ter un pouquiño de merma en produción e en tamaño. Antes falábamos que temos unha pataquiña un pouquiño máis pequena, pero moi sabrosa. Claro, a ventaxa deste sol é que a pataca ten moitísimo almidón, ten un sabor excepcional, vai cocer moi rápido, non houve ataques de enfermedades, eso é outra ventaxa, menos tratamentos, pero bueno, tamén temos a parte contraria que é o tamaño, que temos un tamaño mediano. Claro, temos por aquí algunha pataquiña, podemos ensinar así, mirade, por favor, compañeiros. Esta pataquiña é, bueno, tamaño medio, non, Miguel? Un tamaño medio xa, bueno, ese xa é bastante, é vendible, eso xa sería vendible. É unha pataca que serve para todo, comentábamos antes. Sí, o sorprendente da pataca, cando me preguntan, sobre todo cando nos veñen comprar turistas pataca, que nos preguntan que queren unha pataca para freír, eso sorprende moito, porque a pataca aquí en Galicia sempre valiu para todo. Freír, cocer, asar, vale para todo. Non é a ventaja que ten esta pataca, que non é unha pataca que vaya só para freír ou para cocer, vale para todo, é moi versátil. Pataca da terra, pataca da casa. A xente que está na casa quere saber, porque en Galicia somos moi consumidores de patacas. Como vai o precio este ano? Sobe, baixa, como vai estar? Este ano, a principio da campaña, xa subiu algo, porque, bueno, é dicir, aquí a ver que vai haber menos produción por hectárea, é certo que xa subiu un pouquiño o valor. Tampouco é unha cousa, eu polo que estou escoitando por aí, estáse vendendo ao público entre un 60 e un 80. Hai variación, de según o sitio, hai esa variación. Entón, o ano pasado estuvo unha media de un 70 todo o ano. Entón, máis ou menos seguirá igual, non? Sí, máis ou menos estaría igual, 5 céntimos arriba, 5 céntimos abaixo estaría aí. Compañeiros, é o que hai. Aquí con Miguel, a calidade págase ou non? Iso é todo, é certo, que a calidade hai na que pagar. Pois xa sabedes, compañeiros, aquí en Galicia somos moi consumidores de patacas e recordade que sempre pataquiña da terra de Galicia.
Eso sempre, querido Miguel, un bico moi forte aí para toda esa xente de Coristanco que están aí a traballar. Claro, que esa merma na produción que nos contaban, María, pois agura inevitablemente que eses prezos teñan que subir, claro. Claro, se a oferta é limitada e a demanda segue ser a mesma, pois evidentemente hai que regular isto a través do prezo, non? Cando o ben escasea, o prezo encarece, sempre. Pero eu teño que dicir que como a pataca galega, en ningures. Sí, sí, que paga os pena pagar. cacheliños, ese sabor, esa textura, é que por moito, mira que eu teño viaxado, que non, é que non hai outra igual. E chegas aquí é como o sabor da terra, o sabor do... Eso que dicían aí en Coristanco, que eso de pataca pa freír, o pataca... No, a mesma para todo. Eu compro sempre a mesma para todo. Claro, é verdade que agora en moitos sitios modernos poñenche esto para tal, non, home, a A nosa pataca. vale para todo, a nosa vale para todo. Además, na zona de Coristanco plantan moita pataca, que nive a pataca, que nive é unha pataca excepcional que vale para todo. É verdad que é un poquinho máis delicada a hora de recollela, pero ahora estamos recollendo, e o que plantou pronto, que plantou en enero, está recollendo unha pataca boa e bastante, porque non a colliu a seca tan pronto. A que plantou máis tarde, pois claro, houve unha rama moi boa, din que donde hai rama hai pataca, pero é verdad que se secou moi pronto, pois ese último ciclo non lle dou tempo a pataca a medrar tanto. Claro, e pero por iso o tamaño, ahora vais a ver, ao mellor, algo menos de pataca, ou un pouquiño máis pequena, pero de todas formas foi unha temporada boa, a que se recolliu, está se recollendo moi boa. É importante agora recoller a sequiña para que non nos podreza, porque iso tamén é moi importante. Se nos chova agora ao final, pódese recoller mollada, unha que se ensucia moito máis e outra que pode podrecer. Entón, é importante a ver agora como nos evoluciona setembro. E logo credes que nos super os consumidores, Selva, son... É dicir, teñen isto en conta a hora de rascarse un pouquiño máis o peto, é dicir, ou optarán pola francesa ou estas cousas como xa contamos tamén aquí no programa? Bueno, eu penso claro, que se non medra moitísimo o prezo, non sabemos moi ben as cousas que son boas, de calidade, como dicía María, no? Que viaxas e probas moitas cousas e cando probas as nosas patacas, o noso pulpo, as nosas sardiñas, sabes moi ben. O que pasa que tamén é certo que te pos na pel Santón do consumidor que vai ao supermercado e sube todo, en fin, pois que tamén é complicado comer ben, como moitas veces tamén salientamos aquí. Pero os consumidores teñen que priorizar. Entonces tú tens que priorizar o que queres comer, como queres comer, se queres comer bon ou non. O que sí é moi importante deixar unha cousa clara que dixo o home este, que cantidad e calidad non se xuntan. É dicir, a pataca máis pequena, con máis sol e todo eso, ten mellor sabor e é mellor. Está máis concentrado. Iso pásanos como cas uvas, non? Cando ten moitísima producción, a calidad disminuye. Pois, de feito, estábamos vendo aí en directo esa imaxe de Coristanco, porque claro, outra cousa que lle explicaban aí a Miguel, que seguro que os entendidos aquí a miña querida María, que din que cando partes a pataca, que é o que está facendo aí, que xa sabes se estamos ante unha boa pataca, porque sabes se está máis mollada ou menos mollada. Ti aí, cando abres a pataca, xa sabes. É que xa sabes. E cando estás cacheando tamén. Cando xa empezas a ver moito verme na terra. Cor tamén. Cando empezas a ver que están moi picadas, que están máis feas, ti cando estás cacheando xa sabes se é un ano bo ou malo. Ademais que incluso a choiva pode facer oscilar o almidón que teña pataca, non? Que tamén sabe máis doce, menos doce. Concentración de auga, porque iso absorbe, en definitiva non deixa de ser un tubérculo e deixa, está por debaixo da terra e ten un certo grado de humidade que precisa. Se encharca demasiado ou se queda demasiado seca, iso tamén afecta a textura, non? Evidentemente. Parece tan doado é moi complexo. Non, vamos, para acertar coas datas de Eu acabo de quedar anonadado cos cacheos de María. Cachear a pataca. É unha profesional. Recollemos e toda a vida ves, cada ano é distinto, é un ano bo, outro ano non tan bo. Bueno, pois aí estamos vendo esa cata